Básquet Coruña, Betanzos, Maristas, Quempape, Fedesa e Fontiñas. Imos sortear xa os números, deixando claro que o Básquet Coruña ten unha solicitude de número, neste caso pideu o número 6. Asignamos o número 6 ao Básquet Coruña e comezamos o sorteo. Co número 1, Maristas. Número 2, Arteixo. Número 3, Sar. Número 4, Fedesa. Número 5, Fontiñas. Número 7, Betanzos. E número 8, Quempape. Comezamos o sorteo do grupo Sur. Non hai ninguna solicitude, co cual imos colocando xa os equipos na urna. Classic Portas, Galo Green, Illa de Arousa, Rías Baixas, Salesianos Vigo, Seis do Nadal, Porriño,